Hola a todos e a todas. Hoxe estamos aquí con Monse Fagardo, escritora e periodista galega que é coñecida polo libro Rotas, que hoxe veo ao IES Félix Muriel a darnos unha charla. Primeiro de todo, hai que darlle as grazas a Monse por vir, non só por dar a charla, senón para tamén deixarnos entrevistala no día de hoxe. Nesta entrevista vamos tentar coñecer un pouco máis dela e da súa carreira como escritora. Primeiro de todo, vamos a realizar algunhas preguntas sobre o contido das túas obras. Para comezar, diremos que os teus libros tratan temas moi importantes, como a lembranza histórica e a violencia de xénero. Como foi o que che levou a chegar a estes temas? Pois, hola, vos, moitísimas grazas por entrevistarme e por terme convidado un ano máis a Félix Muriel. Non sei moi ben contestar como cheguei a facer memoria histórica con perspectiva de xénero. Sempre conto que a miña avoa materna, a miña avoa Pepita, contábame cando eu era nena unha historia da súa veciña que tiña o seu fillo agochado nun falso armario e que outra vecina denunciouno, que mataranllo, non? E ela contábame as historias da guerra e decíame, non lle contes a ninguén que che conto isto na casa, non? Porque era como medio segredo. E aí quedou. Foi un tema, non sei dicirvos en que momento empezou a interesarme o que pasara co golpe de Estado e coa dictadura e a represión posterior, pero foi un tema que sempre me interesou moitísimo. E logo hai unha segunda muller que ten moito que ver, falábamos na charla, con esta teima miña de facer perspectiva memoria con perspectiva de xénero, que se chamaba Carmen Meaños, a Carrilla. Cando eu estaba traballando no Faro de Vigo como xornalista, fun un día a cubrir un acto no que se a poñer un monumento a persoas represaliadas na dictadura, e o pai de Carmen fora asesinado. Entón ela estaba ali, diluviaba, estaba ali coa súa cadeira de rodas, era maior xa, e eu pregunteille que facía ali, non? Entón ela explicoume que lle mataran ao seu pai, que estaba ben, que se falaba do seu pai, pero que ela entendía que era necesario tamén falar non só dos que marcharan, non? Dos que foron asasinados, sino tamén das que quedaran. Entón contou unha historia da súa nai, de Manuela Buín, que despois de atopar a seu pai morto, toleou e acabou ingresada en Conxo, non? Con este último libro de Rotas, do que hoxe veño a falar aquí, pechei un pouco o círculo, porque no primeiro libro, Matriarcas, contaba a historia do pai de Carmen, de Antonio Meaños e de Manuela Buín, e agora conto un pouco a historia de outras mulleres que, como a ela, estiveron ingresadas en Conxo. Entón, foi un pouco, eso, desde nena, interesada por esta temática, e logo iré atopando xente que tivo a ben contarme esas historias, non? E ademais, nos teus libros das voz a moitas persoas que sufriron. Como te preparas para contar as súas historias con tal respecto? Non te preparas, creo que se trata de escoitar e de ter un pouco de empatía e intentar o escoito. Primeiro empecé eso con mulleres que pasaran a posguerra, ás veces afectadas pola represión franquista e outras non, afectadas pola fame ou afectadas polo feito de que as mulleres na época dictatorial non tiñamos dereitos a participar na vida política ou a mesmo a estudar, non? Entón, quixen contar un pouco a esas mulleres desa xeración. Logo xa falei da represión e logo un día nas redes alguén me dixo: ti que falas de mulleres que pasaron por un momento malo, para cando un libro sobre violencia machista? E foi aí como naceu Invisibles, non? Entón, nunca te preparas, porque, por exemplo, claro, foi para mí moi distinto falar da represión franquista que pasara hai tantos anos que falar de Invisibles, que eran mulleres que acababan de pasar por unha situación de violencia e mesmo que os seus agresores aínda estaban aí meténdose con elas. Entón, non te podes preparar para iso, simplemente tiven que escoitalas, e ainda que foron testemunhos moi duros, eu dixen, se elas poden sentarse comigo e contarme isto, como non vou a poder eu trasladalo, escribilo a papel? Sempre conto unha anécdota que un día eu estaba escribindo unha historia e chegou a miña nai e estaba chorando, non? Cando foi o texto de Mazás, que era da posguerra, e miña nai asustou-se: que che pasa? E eu, non, que a súa nai iba a matar o fillo. E me dice: estas son 36, vale, que outra? Pero que decir, que ás veces eu choraba con tal ansia, con tal que pensaban que me pasaba. Entrou a miña nai na miña casa e pensou que me estaba pasando algo, non? Que me pasara alguna cousa mala a min directamente, non? Porque é difícil non empatizar e a veces, pois eso, mesmo choras, pero parecíame que era importante poñerlle voz, non? E eu
son xornalista, eu non podo axudar ao mundo facendo pan porque non son panadeira, entón eu penso que podo facer por esta sociedade na que todas as persoas temos a obriga de aportar algo, creo eu, pois era darlle voz ás persoas que non teñen voz, non? Xa que eu teño esa sorte de estar nos xornais, de escribir libros, de ter unha plataforma para contar historias, pois imos poñerlle voz ás persoas que máis esquecidas, non? Esa foi un pouco a idea. Entón, esa foi a tua motivación para escribir sobre cousas tan difíciles? Sí, pareceume que tiñamos que eu podía, que primeiro porque tiña un xornal que me daba un espazo para escribir, e despois, pola posibilidade de editar os meus libros, que tiña a oportunidade de darlle voz a persoas que senón quedarían esquecidas pola historia, non? Eu creo que, e sempre foi aí, decíame agora unha profesora vosa, carai, cada vez te metes, non, como en temas máis duros e tal, efectivamente, primeiro falei da represión franquista en xeral, o sea, primeiro de mulleres de posguerra, padeceran represión directamente ou non, logo a represión, e logo xa a represión contra as mulleres que o réxime pensaba que estaban tolas, é dicir, as esquecidas entre as esquecidas, non? Precisamente porque creo que esa é a miña briga como xornalista, darlle voz a quen non ten voz. Agora vamos falar da tua influencia nos lectores. Non sei, que esperas da xente que lea os teus libros, en especial nos xóvenes? Pois espero que me pase algo como me pasou hoxe, que foi moi bonito, non? Que algunhas das compañeras emocionaronse, mesmo choraron, non é que eu quera facer chorar a xente, ni moito menos, pero creo que se eu consigo transmitir a necesidade de empatizar cos sectores máis desfavorecidos da sociedade, que sabes, que está aí. Ás veces eu creo que esta sociedade vamos moi a presa, que temos moitas cosas que facer e non miramos cara a quen está ao noso lado pasando o peor. Entón eu quero poñer un pouco o foco sobre a xente que a veces pasa desapercibida. Contaba un pouco antes na charla, para mí o máis duro de Rotas deste libro sobre as mulleres que padeceron, que estiveron en Conxo durante a dictadura, foi atoparme facendo investigación con informes do Defensor del Pueblo estatal, denunciando no 2017 as condicións nas que estaban vivindo as persoas que están hoxe en día en Conxo. Que eu pensaba que as cousas melloraron moitísimo e que agora non había problemas, non? E claro, cando leo que no 2017 había persoas enfermas en Conxo atadas de pés e mans durante 12 días, cando leo que no 2020 a Xunta de Galicia, que ten a competencia sobre Conxo, se esquece de vacinar a persoas que están en Conxo traballando ou ali vivindo e hai 3 mortes, pois digo, sabes, é como tocar a campá de alerta, estamos vivindo nun mundo sin mirar cara a xente que está alrededor, cara a xente que máis necesita. Entón, esa foi un pouco, non? Eso espero da xente, tocar unha campá e que a xente diga non podemos mirar cara ao outro lado cando se produce unha injustiza, porque moitas veces nos din, bueno, non te metas en líos, non te busques problemas, que eu entendo esa postura, pero claro, a veces vemos como alguén que está preto de nós e están facendo dano. Eu creo que non se pode mirar cara ao outro lado, non? Que temos que botarlle unha man ás persoas que conviven con nós e están unha situación peor que a nós, porque somos parte dunha sociedade e porque é inhumano non mirar cara aos demais, non? Que mensaje pretendes transmitir? Pois ese da solidaridade, basicamente, e da memoria, non? E ademais hai outro moi importante, hoxe en día, a min preocupa un pouco, cando eu empecé a facer memoria hai 2 décadas xa, hai 20 anos, pensei que estaba falando dunha cuestión do pasado que era imposible que se volvera a repetir, ou moi difícil. E últimamente estou vendo cousas, un auxe da ultradereita, vexo a rapazada como a vos cantando El cara al sol, que era o himno de Franco, defendendo a Franco, que foi a persoa que estivo na cabeza desta dictadura, que mataba mulleres, violaba mulleres, metía mulleres presas, esa dictadura que negaba a toda unha xeración de mulleres a posibilidade de estudar, de ter un traballo sin que o seu home, non? Para unha muller que quería traballar precisaba o permiso do seu home, unha muller que quería abrir unha conta precisaba o permiso do seu home. Eso todo fixo un réxime dictatorial de ultradereita e a ideoloxía que implantou ese réxime agora está facendo gracia á xente moza. E claro, digo, eu creo que é porque non coñece, eu quero pensar que a maior parte da xente é boa, que non quere facerlle mal a ninguén. Entón, eu creo que hai xente que exalta a dictadura franquista porque non coñece cal foron as súas consecuencias, non? Entón, cando miraba que tiñamos 52 deputados de ultradereita, agora que son 33 no Estado, digo, como alguén pode votar estas ideas que foron as que provocaron aquel desastre, non? Entón, eu
se isto sirve para alertar tamén dos perigos dos fascismos, dos perigos de que se rearme a ultradereita en Europa e no mundo, pois, vamos, se algunha soa persoa consigo que coñeza o que significa a ultradereita e esa parte desa ideoloxía, pois sería maravilloso, non? Porque din, todas as ideas son respetables. Eu creo que as ideas que instauran o terror non podemos respetalas, temos que loitar contra elas, non? Entón, se iso consigo que a convencer a xente da vosa xeración, pois xa me daría cun canto nos dentes que se di, non? E que libro te recomendarías a calquera persona que quixase ler un libro teu por primeira vez? Eu sempre din, non se ten preferencias entre os fillos, non? Eu sí, eu teño preferencias polo Cesto de mazás. Non é que, sei que non é o libro que está mellor escrito, nin moito menos, porque eu máis son xornalista, non son escritora, e a ver que dirá, podería escribirse mellor. Pero é un libro que a mí me tocou tanto, eso, que chorei tanto con el, que percorrín todo o país con el, que emocionou tanta xente, que mesmo ademais ten debuxos de, bueno, tanto de Castelao, o de Granel, como de amigos meus, de Uxío López, de Marta Azul, de Augusto, es decir, está ilustrado, dende logo é o meu libro favorito. Entón, se teño que quedar con un, diría que me perdonen todas as demais protagonistas, pero quedaríame con Cesto de mazás. Hoxe viñécenos a falar de ti, pero tamén de Rotas, que para que non o sepa, Rotas é un libro que recolle testimonios de mulleres que sufriron violencia de xénero, visibilizándoas e dándolle voz. Monse, para ti que significa Rotas? Pois Rotas, bueno, violencia de xénero era invisible, e en Rotas falamos un pouco das mulleres que estiveron dentro do sanatorio mental de Conxo, de psiquiátrico de Conxo. Para min Rotas foi un pouco como pechar o círculo, porque vos contaba antes esa primeira historia que eu rescatei desa muller, desa que decía, o meu pai morreu, pero a miña nai acabou toda, hai que falar tamén da miña nai. E neste libro, pois eso, recollo estudos, expedientes das mulleres como Manuela, a nai de Carmen, estaban en Conxo, e poñolles voz, non? Entón, para mí é como pechar ese círculo, é como seguir pagándolle esa débeda a Carmen. Contaba antes que Carmen sempre me dicía, eu tiña que ter morto cando tiña 10 anos, porque claro, quedou sen pai, a súa nai tola, quedou sin casa porque estaba de aluguer, tivo que poñerse a servir por comida e por teito, e decía, tiña que ter morto con esa idade, porque levo toda a vida sufrindo, pero non morrín porque quería contarlle a todo o mundo que lle pasara ao meu pai e a miña nai. Entón, eu con este libro, onde volvo a falar de Manuela, pois penso que é un pouco como seguirlle cumprindo o mandado a Carmen, e non hai cousa que me poda facer máis feliz que seguir cumprindo ese mandado a Carmen. Que che levou a escribilo e que foi o que máis che gustou? Pois, levoume a escribir, bueno, foi un pouco eso, primeiro, esa ardanza, saber que Manuela estivera aí, esa primeira historia, saber que eu podía completar o que non pudera contar naquel primeiro libro, non? Falei de Manuela naquel primeiro libro, pero naquele primeiro momento non tiña acceso ao expediente de Conxo, entón podo completar aquela primeira historia, contar que foi de Manuela dentro de Conxo, eso por un lado, e por outro lado, pois deu a casualidade de que eu era técnica de memoria da Educación de Pontevedra, houve unhas eleccións, cambiou de mans, pasou a estar gobernada polo Partido Popular, non fixo actividades de memoria, eu quedei sen traballo e entón tiña tempo, entón dixen, bueno, pois agora que teño tempo, vou a ir a ver os expedientes e vou a facer porque a mí encántame escribir, encántame investigar, sobre todo investigar. E entón tiven a posibilidade de consultar os expedientes e non o duvidei, e dixen, vou a ver se primeiro foi, vou a ver se atopa Manuela. E o expediente de Manuela non o atopei, porque moitos se perderon, pero atopei o expediente de outras mulleres que tamén estaban aí un pouco no esquecemento, non? E decidín rescatar as súas, aínda que non puxemos os apelidos porque por privacidade, non? Sí que puxemos os seus nomes e en certo xeito creo que a reivindicamos tamén un pouco, non? Nos gustaría facerche algunha pregunta sobre Invisibles. Este libro trata a violencia desde outra vista. Que diferencia hai entre este libro e Rotas? Claro, un pouco comentaba antes, en Invisibles estaba falando a primeira persoa coas persoas que pasaron esa violencia, que en moitos casos nos outros libros que falan da dictadura franquista, pois falan os fillos que tamén son víctimas, claro, porque quedan sen o seu pai, non? Ou as fillas, ou as netas, non? Pero hai como máis distancia, pero claro, en Invisibles, eu recordo, sempre conto a mesma anécdota, cando decido escribir Invisibles, que foi un proxecto para o Concello de Pontevedra, para un 25 de novembro, non? Que dixo o Concello, imos poñerlle voz, sempre falan
psicóloga, xornalista sobre a violencia machista, e nunca falamos coas mulleres que padecen a violencia machista. Imos a preguntarles a elas porque creen que chegaron ata aí, ou como se sinten, ou como a resposta que lles demos a sociedade, non? Bueno, a primeira persoa que chamei foi a Marga, que era unha veciña de Betanzos, que a súa parella matara o seu bebé. Claro, eu recordo que cando falei con Marga, recordo que ese día ia comer cos meus pais e eu pasei toda a comida chorando. Miña nai dixo, ai madre, non vas a poder facer este libro, porque falaches con unha e levas todo o día chorando. E eu, bueno, esa tarde tiña moitísimo traballo e nada, metíme debaixo do edredón, vendo unha serie chorra e chora, non? Pero dixen, si Marga, que pasou por iso, é capaz de sentarse cando a min e contarme como foi que lle mataron ao seu pequeno, como non vou a ser eu capaz de, sabes? Eu que non pasei por iso. Entón, se Marga é capaz de contar, eu teño que ser capaz de escribir. Invisibles foi durísimo, porque ademais tiñamos moi pouco tempo, porque querían terlo listo para novembro, estábamos a principio de ano, había que mandarlo en setembro, foi moi complicado. Un libro son moi lenta, levame 2 anos escribir un libro. Bueno, Rotas tamén foi bastante rápido, pero dixen, é imposible facelo con tan pouco tempo, foi moi duro. Pero claro, logo ese libro foi a moitísimos institutos, ese libro foi a moitísimas asociacións nas que despois no coloquio unha persoa chegabas a mí e dicía, eu pasei por isto. Recordo un dos primeiros coloquios que me contou unha concelleira, comprei o teu libro, pero leí unha amiga que estaba pasando por unha situación así, decidiu de repaso denunciar, porque veo precisamente, non? Que estaba pondo en perigo tamén a súa descendencia. Entón, se unha soa persoa leu o libro e serviulle para denunciar, para afastarse do seu maltratador, xa chegou, sabes? Pero que logo do libro chegou unha obra de teatro con Xela Fariña, con Nieve Rodríguez, con Mela Casal, que percorreu toda Galicia, incluso fixeron en castelán tamén para fora de Galicia, e que leva, aínda este ano sigue xirando, non? Leva desde 2018, leva anos xirando, leva anos denunciando este problema e leva anos provocando que outras mulleres se decidan a falar. Boa, máis que cumprido, non? Sigo facendo actividades nos institutos con mulleres protagonistas do libro, é dicir, Invisibles trouxo moitísimas cousas boas, e para mí o máis importante é que todas as mulleres que participaron no libro, ben porque foran elas víctimas ou ben porque foran familiares de 2 mulleres que falamos no libro que foron asasinadas, e todas están contentas con ter participado, todas creen que fixeron algo bonito. Para min iso é o máis importante, que as persoas que pasaron por iso estén contentas con o traballo. Que investigación fixeches para realizar este libro? Pois fun con rotas falas, non? Ou con invisibles? Con Invisibles. Con invisibles. Pois con invisibles fun a entrevistar a mulleres que pasaron por esta situación. Claro, había moitísimas mulleres, pero eu queríamos, eu e Rosa Campos, que era directora do Centro de Información á Muller de Pontevedra, é dicir, do sitio onde tratan as mulleres víctimas de violencia machista, e Carmen Fouces, que era a concelleira, sentámonos e dixemos, queremos contar, porque habería dúcias, claro, queremos contar distintos perfis. Entón buscamos unha muller que acabou nun quirófano dunha malleira e aínda así non denunciou, para preguntar por que non denunciou. Unha muller que foi asesinada cando levaba moi pouco tempo coa súa parella, e ao lado unha muller que levaba 49 anos vivindo coa persoa que logo asasinou. Buscamos perfis. Logo, 2 mulleres que estaban na mesma situación, eran víctimas de violencia machista, tiñan un fillo e unha filla, unha decide denunciar e ten que deixar os seus fillos como maltratador e vive unha serie de cuestións que nos fixeron amosar como, ás veces, a xustiza, pois, naquel momento, non? Eu creo que melloraron, pero naquel momento non estaba avalando de todas as mulleres, e outra que, como era abogada e coñecía as eivas que tiña o sistema, decide manterse durante anos co seu maltratador para protexer a seu fillo e a súa filla, non? E logo tamén falamos con Marga, que perdeu a seu fillo o seu home, un caso de violencia vicaria, decidiu asasinar ao fillo de ambos porque era decidir a separarse, non? E para castigalo. E despois falamos con Begoña, que cando a nena vira como compañeiro da súa nai matar a súa nai, agora que é adulta, eu pregunteille que pasa, o sea, como ese feito tan traumático da infancia de ver como matan a túa nai, non? Víctima de violencia machista, como foi afectando a túa vida, como despois afrontaches as túas parellas, non? E ela dixo unha frase que ten moito que ver co título, dixo, mira, eu cando era pequena e este señor que matou a miña nai chegaba a casa
eu escoitaba as chaves e metíame na caseta do can, caladiña, para que non me atopase a min, e a malleira dese día lle caese a miña nai ou a miña irmán, fixeros que duro, non? Entón ela decía, eu aprendín a ser invisible para sobrevivir. E ese era un pouco o título do libro, non? Non podemos permitirnos que ninguna muller teña que ser invisible ou teña que estar invisibilizada para sobrevivir. E tampouco podemos permitirnos que cando se dé un caso de maltrato os homens fiquen na invisibilidade e nós o que fagamos é xulgar as mulleres, non? Decir que faría, bueno, que ela tamén. Entón, bueno, todas esas cousas quixemos contalas en Invisibles. E logo fixemos unha nova edición porque nunha desas rutas que fixo a obra de teatro atopamos outro caso dunha rapaza máis nova como vos, que empezou moi nova sendo víctima de violencia machista e que ademais foi víctima de agresións sexuais dentro da parella. Que ás veces se pensa que se é o teu a parella non te pode violar e evidentemente, como lle pasou a ela, que estaba nunha discoteca, saíron, el quiso ter sexo nun sitio público e ela non quería, e el obrigouna, polo tanto violouna. E tamén quixemos incorporar esas cuestións, non? Que non se incorporaban na primeira edición de Invisibles, por iso hai unha edición con un capítulo máis. Todas esas cousas queríamos poñer sobre a mesa, sobre todo para provocar isto, non? O debate. Cal é a mensaxe a transmitir? Pois a mensaxe a transmitir é que unha relación na que existe un maltrato non ten arranxo. Entón hai que sair dai. Podes denunciar na policía, podes decidir romper e afastarte desa persoa sen denunciarla, o que ti consideres, non? Pero eu creo que o máis importante é que as persoas que están nunha relación así saiban que non se pode arranxar. Porque ás veces a persoa que é maltratadora, logo do caso do maltrato, pórtase como príncipe azul e entón dis, non vai volver a pasar, pero volve a pasar. E logo tamén hai unha cousa moi importante, unha lección moi importante de Invisibles, que é que non hai perfis, que a veces pensamos que unha muller que ten estudos, que ten cartos, que ten unha personalidade mellor máis forte, ten menos posibilidades de ser víctima que unha muller que ten a mellor un carácter máis débil ou que ten menos cartos ou que ten menos estudos. E iso é un erro. Calquera muller pode ser vítima de violencia machista, porque só ten que ter a mala sorte de que lle toque un agresor. E o peor é que tampouco os agresores teñen un perfil determinado. Ás veces pensas que vai a ser o máis chulito da clase, imagina, e a mellor é o máis tímido, o máis simpático, pero logo nas relacións de parella pois exerce a violencia para dominar a súa parella, non? Entón, eu creo que esas son as grandes ensinanzas para mí, por lo menos que tive a sorte de non pasar nunca por unha situación de maltrato. A mí o que me ensinou Invisibles foi que calquera persoa pode caer nunha situación así, sabes? E que ás veces xulgamos as víctimas, bueno, a mí me dá a primeira bofetada e a segunda non me dá, pero logo é moi complicado cando estás dentro e por iso, cando temos no noso entorno unha víctima, temos que acompañala para que poida sair dai sen xulgala a ela. Pero, Monse, non só nos falas sobre a violencia de xénero, senón tamén sobre o pasado, que influye hasta hoxe en día. Por que crees que é tan importante recordar este? Pois por un pouco polo que comentábamos antes, porque para min facer memoria das vítimas do 36 non é só unha cuestión de xustiza coas persoas que padeceron asasinatos, cárcere, exilio, agresións sexuais, todas as cosas que truxe a ditadura, non? Sino que tamén é unha ferramenta importantísima para seguir afianzando a democracia, porque ás veces pensamos, non? Vos que nacestes xa nunha democracia, que as mulleres xa tiñamos dereito a votar, que tiñamos todos os dereitos, igual que o feminismo avanzara, podedes pensar que iso xa é inherente ao ser humano, os dereitos. E antonte as mulleres non podían votar, antonte, como vos comentaba antes, as mulleres non podían asinar un contrato, as mulleres non podían abrir unha conta corrente, e houve moitísimas mulleres que tiveron que loitar moito, que mesmo pagaron coa cadea ou coa vida esa loita para que nós agora podamos exercer os dereitos políticos e cidadás. Entón, ollo, cando xogamos con opcións de ultradereita, con opcións fascistas, estamos xogándonos eses dereitos que elas nos legaron. Entón, eu creo que hai que facer memorias, primeiro por xustiza con esas persoas, pero logo tamén como ferramenta de aprendizaxe. Xa sabemos como funcionou a ultradereita neste país, xa sabemos o que fixo. Non xoguemos outra vez con esas opcións políticas. Non todas as ideoloxías son igual de legítimas. Non é o mesmo quen te otorga dereitos que quen chos quita. Eu creo que iso non lo ensina a historia moi recente, que isto pasou antonte. Como crees que pode influir isto no futuro?
Pois eu agardo que aprendamos do pasado para non repetir os errores no futuro, non? Pero sempre se di esa frase moi manida de que se non coñecemos a historia, profe de historia, estamos condenados a repetira, non? E eu outro día escoitaba a un historiador moi bueno, Julián Casanova, que decía: a historia non é que se repita, pero rima. E últimamente a historia do noso país está rimando demasiado. Ollo, non nos volvamos a matar. Porque había xente, a xeración que viviu a República, era xente tamén que estaba loitando por unha sociedade mellor, era xente moi civilizada, e acabaron con elas, laminaronos con elas opcións fascistas, non? E agora, claro, a mí sorprendeme moitísimo que quen defende esa ditadura que causou tanto dano teña representación na Galiza non, pero no Estado sí, non teña representación parlamentaria. É dicir, estamos escollendo a persoas que están defendendo opcións que quitan dereitos, opcións que tratan as persoas de distintos xeitos según os cartos que teñan, opcións que negan os dereitos das mulleres, que negan o feminismo, que negan o medio ambiente. Non sei, algo estamos facendo mal, eu creo. Entón, creo que hai que insistir moitísimo nestas ideas porque nos xogamos moitísimo. Cal foi a historia que máis te impactou? Eu creo que é esa de Manuela, ¿no? Que volve unha outra vez a ela. Se me teño que dar con unha historia, pode que sexa a de Manuela, pero bueno, logo houve moitas outras, a de Castor Cordal, que recoñe no cesto de Mazás, que o deteñen a él, obligan as súas irmás a bailar espidas en Cambados, aquí ao lado, ou seja, como a él non o poden coller primeiro, collen as súas irmás, que como eran bailarinas, as obligan a espirse e as levan. Cando están as festas patronais en Cambados, levan a salí a Cornillón á praza e obliganas a bailar desnudas, sabes? Por humillalas, claro, porque tiñan unhas determinadas ideas e a súa irmán pequena non a deixan entrar na escola. E eu ainda entrevistei, agora morreu, pero entrevistei a súa irmán pequena, Josefina, cando xa era maior, claro, e choraba cada vez que nomeaba a súa irmán e me contaba como ela, ainda que a profesora non a deixaba entrar na escola, porque a escola non aceptaba fillos e fillas de rojos, ela ia igual e miraba pola ventá, a pizarra, sabes? Se poñese a ver a saber, ata que botaba a profesora de novo, miraba pola ventá a ver como as súas compañeras facían as letras. E eso, eu falei con ele, eso pasou un tonte, que as nenas non nos deixaban entrar na escola, porque éramos nenas e máis éramos nenas de familias republicanas. Entón, ollo con esas cousas, non? Aparte do teu compromiso con temas sociais, és unha muller comprometida coa lingua galega. Que significa para ti ese compromiso? Claro, significa para min o mismo, a lingua tamén está sendo represaliada, eu creo, en moitas ocasións, non? Eu moitas veces teño que poñerme a falar en castelán, porque ao mellor xa desesperas, estás intentando facer un trámite en galego, non te deixan, intentas que pasar a castelán por preguiza, non? Hai xente que dá a loita, que quere facer en castelán. Ou, por exemplo, dá moita rabia que eu pido un café con leite e a persoa me dice: como, un café con leche? E me traduce automáticamente, non? Non digo, a mellor se és unha persoa que non é daqui e digo un café con leite morno, pode ser que non entendas morno, non? Pero café, sabes? E de verdade, facede a proba automáticamente, se vos falades galego, veredes que automáticamente moitísima xente e moitísimas cuestións traducente. E se ti intentas seguir mantendo que queres falar en galego, dinte que eres moi intolerante, que eres nacionalista, que votas o BNG, que non pasa nada por ser nacionalista, votar o BNG, porque xa te encasillan nunha idea política como se non fose a lingua de todo o país e a lingua de todos, non? Ou te chaman intolerante porque por que non te pasas o castelán. Eu evidentemente, se é unha persoa que non entende o galego porque non é daqui, paso no castelán, pero cando unha persoa galega que me entende perfectamente porque teño que cambiar a miña lingua. Entón, e por que quero manter o galego? Porque o galego era a lingua das nosas avós, dos nosos avós, e porque é cultura. Eu quero que se manteñan as dúas linguas. Por que falo galego e por que me preocupa máis o galego que o español? Porque creo que o español non está en perigo, porque hai moita xente que fala o español, porque ademais hai moitísima... Eu podo ver moitísimas películas traducidas ao castelán, pero non podo ver moitísimas películas traducidas ao galego. Eu quero comprarlle a unha crianza un libro en castelán e teño moitísimas opcións. Quero comprarlle en galego e teño moitísimas menos opcións cando estamos na Galiza. Entón eu creo, me pasa como me pasa coa xente, vou sempre a quen o está pasando peor, e eu creo que neste país quen o está pasando peor é a lingua galega. Dende logo, se a lingua castelá o estivera pasando mal, por suposto que a defendería, pero non a vexo en perigo, en cambio a lingua galega sí.
Entón, creo que é de xustiza defender a parte máis feble, non, da cadea, e no caso da lingua é o galego. Por último, vamos a realizar unhas preguntas en xeral. Cales son os roles que teñen as mulleres nos teus libros? Bueno, claro, eu denuncio cando as mulleres nos meus libros teñen eses roles da dictadura, non? Que a dictadura tiña moi claro que todas as mulleres tiñan que ser nais esposas católicas. Entón eu, por exemplo, no Cesto de Manzás falo de María Vázquez, que por ser durante a República unha muller que militaba no Partido Socialista, unha muller que daba mítines nunha época en que as mulleres casi non nos deixaban participar na vida, estábamos empezando a participar na vida política, non? É a República a que nos dá o dereito ao voto. E ademais, por ser mestra, e nesas mítines que ela daba, tiña dúas teimas, dicía, todas as nenas teñen que ir á escola, haxa cartos ou non haxa cartos na casa, e logo tiña outra teima que era, as mulleres temos dereitos tamén, non temos por que estar fora das escolas, non temos por que estar fora dos sitios onde está o poder, non temos por que estar quedadas na casa e que traballen eles. Foi asesinada en agosto, asesinada, cortaron os peitos, que era unha cousa que facían moito os franquistas, que a trouxeran de África, porque eles ian en contra de todo o que significaba a feminidade femenina, non? Dicir, unha muller que se metía en política, pois ou rapaban o pelo, ou a mataban e cortaban os peitos, todo o que se vincula co feminino, quitabanlle. Por qué? Porque eso non era unha muller, era unha machola, non? Alguén que se metía en política, alguén que... Entón, quitabanlle a feminidade. Entón, eu, nos meus libros, falo de como as mulleres loitaron por saírse do rol patriarcal que marcaba o franquismo e como pagaron por iso. Entón, nós que agora temos todos eses dereitos xa inherentes, temos que loitar por manteros e por avanzar, non? Que ás veces tamén as mulleres nos poñemos tamén es que o feminismo, como se pasa, e que tamén non queremos non queremos subir por riba dos homens, queremos a igualdade, queremos chegar. Sempre conto unha anécdota miña avó era estibadora, non? Estibadora nas que no porto de Vila García levaban as cousas os materiais que se sacaban dos barcos ás fábricas. Ben, pois, as estibadoras na Coruña foron, en concreto no Ferrol, foron os primeiros colectivos femininos que fixeron unha folga. Sabedes que querían? Elas cobraban 1,25 pesetas, mentras que os homens cobraban 4. Que pediron elas? Diredes vos, cobrar 4, como eles que facían o seu traballo. Non, pediron que cobrar 2 pesetas. Empezar a reducir as desigualdades. Pois moitas veces o feminismo, evidentemente o feminismo quere cobrar 4, como cobran eles, a igualdade. Pero moitas veces estamos intentando dar pequenos pasos para ir pouco a pouco reducindo as desigualdades. E se nos acusades, aí están, como son, non? Pero que os dereitos que as mulleres conseguimos, a cidadanía en xeral, pero as mulleres conseguimos, foi a base de moitas loitas. Non chegaron as sufragistas dicindo, miren, perdonen, queremos votar. Non, hubo que loitalos, non? Entón, ás veces, acusamos o feminismo de pasarse de raya, pero que como non saíamos a calle a berrar, non nos van a facer moito caso, non? Sempre, eu son pacifista, sempre desde o pacifismo, pero ás veces a loita hai que, os dereitos hai que conqueriros loitando, saindo ás rúas, e berrando, e denunciando o patriarcado, non? Ainda que parece que morre un canguro en Australia cando decimos a palabra patriarcado, pero aí está, e as mulleres ainda saíron a notos outro día no 8M, seguimos cobrando menos que os homens, entón hai que loitar. E que esperas que construyan os teus libros na sociedade? Bueno, pois memoria, non? Eu espero que decía Carmen, que cando eu xa tampouco, cando ela decía, bueno, ahora cando eu non estea, aí está o teu libro e aí quedará a historia da miña nai, para que a historia non se esqueza delas, non? Eu penso iso, que cando eu non estea, pois a mellor aí quedará ese libro, alguén o leerá e Carmen seguirá vivindo de algún xeito, non? Porque só morre o que esquecemos. Mentras alguén se acorde de Manuela Buín, seguirá vivindo entre nós. E mentras alguén se acorde de María Vázquez, esa mestra de Miño, pois haberá alguén que siga levando a súa bandeira en prol das nenas na escola, en prol das mulleres na política, non? Entón, eu creo que espero que eses libros aporten esa testemunha e esos exemplos, porque as mulleres necesitamos tamén referentes femininos para ver que podemos conseguir cousas que elas conqueriron, non? Bueno, e ata aquí a entrevista de hoxe. Montse, moitas grazas polas respostas e por ser tan agradable. Esperamos verte pronto. Recordade que a literatura pode ser unha ferramenta poderosa para transformar a realidade. Moi bonito.